Bueno, bo día, benvidos e benvidas a esta conferencia que pecha o terceiro ciclo de conferencias de memoria histórica deste curso 24-25 do IES Pedra da Auga. Hoxe imos a coñecer a vida de Alejandro Viana grazas a Roberto Mera, que teño ao meu lado. Roberto Mera é natural de Ponteareas, é licenciado en Dereito en Ciencias Políticas da Administración e actualmente traballa como abogado presidindo ademais a Casa Cultural de Arcos. No ano 2000 comezou unha investigación sobre a vida do seu tío bisavó, o político e empresario Alejandro Viana Esperón, de quen publicou varios traballos, un deles en 2021, o libro Alejandro Viana, do que nos vai falar hoxe. Alejandro Viana era un galego á fronte do rescate dos refuxiados republicanos, e así é como se chama este libro. Este personaxe do que falaremos hoxe foi un ponteareán que chegou a ser diputado en Madrid en 1936, un ano que na historia de España é moi importante no século XX, algúns xa saberedes por qué. E despois da Guerra Civil foi o responsable de organizar a saída de 17.000, repito, 17.000 refuxiados que fuxiron a Francia, ademais de axudar a tantos outros que se atopaban sen recursos para sobrevivir. O libro do que imos falar tivo en 2022 o Premio de Investigación e Ensaio Antón Losada Diéguez, ademais de destacadas conmemoracións como unha reportaxe no canal 24 Horas de Televisión Española. Ademais, Roberto Mera elaborou a biografía sobre o republicano e agrarista Amado Garra, polo que recibiu en 2023 o Premio de Investigación Fermín Bouza Brey. Déixovos entón con Roberto Mera para que vos presente a vida deste personaxe ilustre que arriscou a súa vida para salvar a de miles de persoas. Un cálido aplauso para recibir a Roberto Mera. Bueno, bos días a todos e a todas. E moitas grazas a Aitor pola súa presentación, moitas grazas ao IES Pedra de Auga, a Xosé Lois, por convidarme a este acto e por ofrecerme a oportunidade de darvos a coñecer a figura de Alejandro Viana Esperón. E algún seguramente, ou algunhas, preguntaredesvos que interese e que importancia pode ter para rapaces e rapazas como a vos coñecer a vida deste personaxe de Alejandro Viana, que, como ben dixo antes Aitor, era o irmán da miña bisavoa. Bueno, pois é importante porque se trata, como veredes, dunha historia e dunha vida de superación, dunha vida de heroísmo, de principios e valores, de xenerosidade e de entrega aos demais, que ademais ten lugar nunha etapa recente da nosa historia que ou ben xa estudastes ou iredes estudar en breve, e que foi tráxica e dramática para Europa. É importante que coñezades a vida de Alejandro Viana, porque efectivamente neses anos 30 e 40 do século XX, vamos a ver se funciona isto, neses anos dos anos 30, anos 40 do século XX, cando en Europa xurden os totalitarismos e incluso xenocidios da man do nazismo en Alemania, do fascismo en Italia, do stalinismo na Unión Soviética, ou das ditaduras de Franco en España ou de Salazar en Portugal, e que teñen a súa expresión bélica na Guerra Civil Española e na Segunda Guerra Mundial. Estamos falando deste contexto cando imos falar da parte máis importante da vida e da traxectoria máis importante de Alejandro Viana. Naquela situación hubo persoas como Alejandro Viana que non dubidaron en dalo todo e arriscar a súa propia vida para salvar a vida dos demais e para defender os dereitos e as liberdades democráticas que hoxe disfrutamos, pero que naquel momento estaban sendo aniquilados. É importante que coñezades a vida e o exemplo de Alejandro Viana porque nunha sociedade os referentes son fundamentais. Eu estou seguro que todos e todas vós tedes os vosos referentes, non? Esas persoas que admirades, esas persoas que vos inspiran valores ou sentimentos, pois probablemente teñades como referentes pois a deportistas, seguramente a futbolistas, algún tenista, teredes de referentes a cantantes, a actrices ou actores, a escritores ou escritoras, incluso ás veces o mellor algún profesor ou profesora que poda ser o voso referente, a influencers ou youtubers. Pero tamén é importante que teñamos como referentes a imitar, a tentar ser como a eles, a persoas que encarnaron a defensa dos dereitos humanos, da xustiza, dos valores e dos principios democráticos, das liberdades, do dereito á vida, do dereito ou da liberdade de expresión e así un longo etcétera. Hai moitísimos coñecidos, moitos deses referentes como estes, pero ás veces non necesitamos buscalos tan lonxe, a veces témolos incluso aquí perto, onde nós vivimos, como o caso de Alejandro Viana, que era de aquí, de Ponteareas, como a vós, nacido na Praza Maior da nosa vila. Por certo, vamos facer aquí un sorteo. A ver, dos que estades aquí, quen me pode decir, o primeiro que levante a man e me diga o nome de dúas destas catro persoas que están aquí, regálolles un libro de Alejandro Viana. A ver, esta rapaza que levantou tímidamente, que foi a primeira. Gandhi e Teresa. Moi ben, pois un aplauso pa vosa compañeira, que recoñeceu aí a dous. Despois, cando rematemos, subes a coller o libro que che dedico. Vale? Chámase Bea, por si queres. Bea, vale. Parabéns, Bea. Bueno, como vos dicía, é importante ter presente que a veces temos referentes que son descoñecidos por razóns que logo explicaremos por que Viana era unha persoa absolutamente descoñecida, non sabíamos dos seus valores, os seus principios, da súa actuación exemplar. Bueno, eu veño aquí a falarvos de Alejandro Viana, pero como vedes, sobre todo veño a falarvos de valores. E veño a falarvos de valores como fai este señor que imos ver agora neste pequeno vídeo. ¿Todo bien? Sí, todo bien. Se me pasará en un rato. Bienvenidos. Muchas gracias. Soy Daniel. Encantada de conocerlo. Bienvenidos. Hola, hola. Anda. ¿Es que esperabais a un viejo? Vengo a hablaros sobre valores. Estaría muy bien. No me lo puedo creer. ¿Eh? ¿Los queman? Mi padre me dio un libro de un tal Langhoff, de lo que vivió en un campo de concentración. Seguro que también queman su libro. ¿Es un prisionero? Sí, dicen que hace años que detienen a quien esté contra el régimen. ¿A comunistas? A todo tipo de personas. Los soldados del pantano. Kohn lo tiene en la librería. O te lo puedo prestar. Es comprensible que quieran tener controlados a los comunistas. Aquí pasa lo mismo. Si no, nos convertiremos en Moscú. No sabes lo que dices, Allen. ¿No crees en la libertad de expresión? Sí. Claro. Esto no va de comunismo. Va de poder hablar sin ir a la cárcel. ¿Sabes a qué me refiero? No, no sé a qué te refieres. Bueno, ya hay fuego. Vale, toma. Hace más de 70 años iba a la misma escuela que vosotros. Vivíamos en una democracia. Pero todo empezaba a tensarse a nuestro alrededor. ¿Os sentís a salvo? Ya, bien. Yo también me sentía a salvo. Y mis compañeros pensaban que estaban a salvo. Hasta que todos dejamos de estarlo. Creíamos que estábamos viviendo en la posguerra, pero nos dimos cuenta de que vivíamos en el periodo de entreguerras. El 9 de abril de 1940 llegaron los alemanes. Con solo 800 soldados ocuparon Oslo. Más o menos el doble de las personas que hay aquí. En el contexto de una guerra, cada cual tiene que decidir si acepta la situación en la que se encuentra. Si se adapta a ese cambio o si actúa en contra y lo arriesga todo. Isto que acabades de ver é o inicio dunha película noruega que se titula Número 24. E se estivestes atentos, entenderedes a pregunta que vos vou facer agora. Fágovos a mesma pregunta que fai o protagonista a eses estudantes. Vos sentídesvos a salvo? Sentídesvos seguro? Seguros e seguras? Sí, non? Sí, verdade? Normal. Nacestes nunha democracia e nunca coñecestes nada diferente. Vivides nunha democracia na que temos recoñecidos dereitos e liberdades fundamentais. Vivides tamén sen medo a ser detidos, a ser encarcerados polas vosas ideas, polas vosas opinións. Vivides sen temor a ser torturados ou asesinados polos vosos pensamentos políticos ou relixiosos ou pola vosa orientación sexual. Vivides, en definitiva, nun lugar privilexiado, sobre todo se observamos o noso mundo ao redor e comprobamos que a maioría da poboación do planeta non vive en democracia. Só o 29% vivimos en democracias, só o 8% en democracias plenas e o 71% da poboación mundial vive en autocracias. Pero isto que levades vivido dende que nacestes sempre foi así. Este ano, de feito, como algún sabedes seguramente, celébrase o 50 aniversario do final da última dictadura que hubo en España. Pode parecervos moito tempo coa idade que tedes, pero non o é. Eu, por exemplo, nacín nesa dictadura. Hai pouco máis de 50 anos, no noso estado, en España, a xente era detida e encarcerada, incluso executada polas súas ideas. Este é un xornal italiano do ano 1975, onde fala arriba indignación e horror no mundo polo crimen de Franco. É do ano 75, non estamos falando da prehistoria, nin da Idade Media. Hai pouco máis de 50 anos, ser homosexual ou ser lesbiana era un delito que te levaba ao cárcere. Hai poucos máis de 50 anos as mulleres non podían abrir unha conta no banco ou viaxar sen o permiso dos seus maridos e dos seus pais. Os chamará a atención seguramente esta lámina da dereita, non? En 1936, Alejandro Viana tamén vivía nunha democracia. Era prácticamente o primeiro sistema democrático da historia de España que fora implantado 5 anos antes, en 1931, coa proclamación da Segunda República. Unha democracia que naceu dunhas eleccións municipais, ás que seguiron unhas eleccións xerais e constituíntes e a aprobación dunha constitución, unha constitución homologable ás constitucións de democracias europeas daquel momento. Era un sistema democrático no que había eleccións, no que por primeira vez se recoñeceu o dereito de voto ás mulleres. Unha constitución que, como a actual, consagraba os dereitos e liberdades fundamentais das persoas, pero tamén o dereito de pobos, como o galego, o vasco ou o catalán, ás súas propias linguas ou a súa autonomía. Era un sistema democrático no que, primeiro, en 1931, gañaron as esquerdas e as forzas nacionalistas, despois, en 1933, gobernaron as dereitas, e finalmente, en 1936, volveron a gañar e gobernar as esquerdas e as forzas nacionalistas. Nesas eleccións de 1936, que vedes aí abaixo, Alejandro Viana, que era de aquí de Ponteareas, foi elixido deputado no Congreso pola nosa provincia, pola provincia de Pontevedra, como candidato do partido Izquierda Republicana. Era un partido de esquerda, sí, de orientación republicana, antimonárquica. Isto que vedes aí é a orla dos deputados que foron escollidos nesa coalición da Fronte Popular. Á esquerda están os deputados galegos, naquel recadro, aquí vedes ampliado, abaixo está Alejandro Viana, detrás naquel círculo algún seguramente identificaredes, é Castelao, o galeguista, hai outros como o galeguista Suárez Picallo, Osorio Tafall, que fora alcalde de Pontevedra. Bueno, Alejandro Viana, de feito, foi o candidato máis votado na cidade de Vigo, que era onde vivía, daquelas listas eran abertas, se votaba as persoas nas candidaturas, Castelao foi o máis votado na provincia de Pontevedra. Cando Alejandro Viana, en 1936, se elixiu de deputado, vivía nunha democracia. El tamén se sentía seguro, como vos sentides vos. El tamén se sentía a salvo. Uns meses despois de ser elixido deputado, no mes de xuño de 1936, ven dende Madrid, ven a Galicia, a Vigo e a Ponteareas, para participar neste referendo. En xuño se celebra un referendo para decidir si se aproba ou non o Estatuto de Autonomía de Galicia. E Alejandro Viana ven dende Madrid para votar a favor dese estatuto e o día seguinte, o 29, marcha de regreso a Madrid para continuar co seu traballo como deputado. Un traballo como deputado que incluía, entre outras cosas, isto que vedes aquí. Isto é a entrega do estatuto que foi aprobado en xuño de 1936, o Estatuto de Autonomía Galego, que se entrega nas Cortes Xerais, no Congreso dos Diputados, o presidente do Congreso, que é ese señor que vedes no medio, e todos os que vedes ao redor son deputados galegos, alcaldes das principais cidades de Vigo, de Santiago, etcétera, e os presidentes das diputacións provinciais de Galicia. Aí vemos a Alejandro Viana á esquerda, alá ao fondo está Castelao naquel círculo, alí o señor de Vigo ten que estar no círculo é Martínez Garrido, alcalde de Vigo nese momento, que ten unha avenida dedicada na cidade de Vigo. A señora que está ao lado do presidente, a única muller que sale nesta foto é a María Miramontes, que é a muller do señor que está ao lado, Ángel Casal, o alcalde galeguista de Santiago de Compostela. Isto se fai, esta entrega, o 15 de xulio de 1936, e 2 días despois se fai exactamente o mesmo acto co presidente da República, este presidente do Congreso, co presidente da República, o xefe do Estado, que é Manuel Azaña, que é do mesmo partido que Alejandro Viana, o día 17, que é a véspera do 18 de xullo. Alguén me pode dicir que pasou o 18 de xullo de 1936? Alí levantou a man aquel compañeiro. Como te chamas? Noel. Moi ben, o 18 de xullo de 1936 se produce un golpe de Estado dos militares, un golpe de Estado contra este sistema democrático, contra este goberno, contra o goberno democrático e contra as institucións democráticas que levaban funcionando dende o ano 1931. E a partir de aí cambia por completo a vida de moitísimas persoas, a vida de Alejandro Viana tamén, como veremos agora de seguido. A meirande parte destas persoas que vedes nesta fotografía, o 17 de xullo, despois de entregar o Estatuto de Autonomía ao presidente das Cortes, a Manuel Azaña, decidiron coller o último tren que regresaba a Galicia. E iso supuxo para casi todos eles a súa morte. A maior parte dos alcaldes, Ángel Casal, Martínez Garrido, outros alcaldes que están aí, presidentes das deputacións, diputados que volveron, nos días, nas semanas e nos meses seguintes foron asasinados. Alejandro Viana, como Castelao e algúns máis, Osorio Tafall, Suárez Picallo, decidiron quedar uns días máis en Madrid para pois, continuar coa súa actividade antes de volver a Galicia nas vacacións do mes de agosto. E iso supuxo, sin dúbida, a diferencia entre ter morto asasinados aquí ou ter salvado a súa vida. E Alejandro Viana, antes do 18 de xullo, día 17, como decía antes, sentíase a salvo, sentíase tan seguro que cando o 29 de xuño volveu a Madrid despois de visitar a súa casa e vir a votar nese referéndum, o último que se podía imaxinar, e despois miraremos quen era Alejandro Viana no ano 36, era unha persoa xa que tiña casi 60 anos, xa tiña moita vida percorrida, o último que se podía imaxinar cando marcha da súa casa, o 29 de xuño se despide da súa muller para volver a Madrid, é que nunca máis iba a volver a pisar a súa casa. Era que nunca máis iba a volver a ver a meirande parte da súa familia. A maior parte dos seus sobriños, el non tivo fillos, a maior parte dos seus sobriños, dos seus cuñados, etcétera, etcétera. O último que se podía imaxinar é que iba a tardar 11 anos en volver a encontrarse. coa súa muller. Teñen que pasar 11 anos para que se volvan a reencontrar despois de despedirse da súa muller o 29 de xuño. O último que se podía imaginar era que nunca iba a volver a pisar a súa vila natal Ponteareas, a súa cidade de adopción Vigo, e o último que podía imaginarse é que a meirande parte de todos eses amigos que tiña despois deses 60 anos de vida en Vigo por razóns políticas, empresariais, culturais, sociais, etc., non iba a volver a ver a ningún deles, ou prácticamente a ningún deles, e que a maioría deles, a maior parte deses amigos da política, iban a ser, como dicíamos antes, asasinados, torturados, encarcerados durante os días, as semanas e os meses seguintes. En todo caso, para entender o que supuxo para Alejandro Viana o golpe de Estado de 1916, e como para el, pa moitísimas persoas no noso país, é importante saber quen era Alejandro Viana no ano 1936. Quen era Alejandro Viana antes de 1936. Alejandro Viana naceu en Ponteareas, na Praza Mayor, nesa casa que vedes alá ao fondo, que hoxe en día xa non existe, en unha familia moi humilde, con moi poucos recursos, non tivo, de neno non tivo sequera educación. Pero con 14 anos mandárono pa Vigo porque o rapaz tiña capacidades, aptitudes, e a familia decide mandalo pa Vigo pa que traballe en comercios, en empresas de persoas de Ponteareas que están instaladas en Vigo, que son persoas adiñeiradas. Estamos falando do ano de finais do século XIX. Viana naceu en 1877. E Alejandro Viana en Vigo vai a formarse dunha forma un pouco autodidacta en cuestións contables, en cuestións mercantís, no círculo mercantil da cidade. Aquí vemos algunhas imaxes xa de Alejandro Viana xa nesa etapa de adolescencia e posadolescencia en Vigo, e efectivamente debía ter capacidades porque con moi poucos anos, con 20 e poucos anos, unha persoa que viña da nada, con moi poca formación, se acaba convertindo en xerente, en apoderado desta empresa, moi curiosa, como vedes, importadora e exportadora de ovos, unha empresa que representaba o 20% das exportacións do Porto de Vigo e que vai explicar en boa medida a fortuna que vai facer Alejandro Viana, que acabará sendo socio poucos anos despois, con tres persoas máis, desta compañía, que exportaba ovos a Inglaterra, a Irlanda, estamos falando do ano 1902. Para que vos fagades unha idea e entender a fortuna que acabará tendo Alejandro Viana, os informes que fai a Garda Civil en 1936, cando se produce o golpe de Estado, sobre o patrimonio que ten Alejandro Viana, cifra ese patrimonio nunha cantidade que, trasladado a euros actuais, oscilaba entre os 3 e 4 millóns de euros. Ese era o patrimonio que conseguira Alejandro Viana a través do seu esforzo, unha persoa feita a sí mesmo, vindo da nada, pero que coas súas capacidades, actitudes e o seu esforzo consigue avanzar na sociedade económicamente. Pero non só se vai dedicar a isto, el vai ser conserveiro, tamén no primeiro terzo do século XX, el vai ser tamén representante dos exportadores do Porto de Vigo. No ano 1908 vai casar con esta muller, Josefina de Otras Fábregas, de familia catalán, cataláns que viñeran para Galicia no século XIX, dedicados á salazón, nesta altura son conserveiros tamén, e isto vai implicar xa a entrada de Viana, digamos, na burguesía industrial viguesa de principios do século XIX. Viana vai ser tamén vocal da Caixa de Aforros de Vigo, vai ser accionista do Banco de Vigo, vai ser un membro do Consello de Administración da empresa da promotora que vai construir o Estadio de Balaídos na cidade de Vigo a finais dos anos 20 do século pasado. Vai tamén a crear empresas pesqueiras, como esta empresa Viana Bandeira Compañía, e vai acabar sendo, nos anos 30, incluso, presidente dunha das principais empresas da cidade de Vigo, que era Tranvías Eléctricos de Vigo, como hoxe, pois, Vitrasa, para entendernos, aínda que abarcaba moito máis que a cidade de Vigo, unha empresa importantísima. El era un dos accionistas e vai acabar sendo ademais o presidente desta empresa. Como vedes, Alejandro Viana era unha persoa no ano 36 que no ámbito industrial e empresarial pois fora absolutamente de todo na cidade de Vigo e era unha persoa moi coñecida e moi respetada e moi admirada nesta cidade. E ao mesmo tempo que facía esta actividade empresarial, ele vai facer tamén unha actividade social moi importante. Vai ser un dos fundadores do Ateneo da cidade, vai acabar sendo presidente do Círculo Mercantil de Vigo, que naquela época, aínda existe hoxe en día o Círculo Mercantil de Vigo, que naquela época era toda unha institución e tiña, por certo, a súa sede onde está hoxe en día a sede do Celta na Rúa do Príncipe. Vai ser tamén un dos fundadores do principal xornal que hubo en Galicia, El Pueblo Gallego, que se fundou no ano 24 e que vai ser, como digo, un dos principais xornais, ou prácticamente o principal xornal máis importante da historia do noso país, con este señor que se chama Portela Valladares, que foi ministro, presidente do goberno, era abogado, era íntimo amigo tamén de Alejandro Viana. Viana vai ser, ademais, o primeiro conselleiro delegado desta empresa que publica este xornal. E Viana vai facer tamén unha actividade altruista moi importante. Moitos empresarios daquela época, a diferencia do que pasa hoxe en día, que a maioría se dedican a amasar, amasar e amasar, o que facían era devolverlle á sociedade parte do que eles consideraban que a sociedade lle dera a eles a través das súas actividades económicas, sobre todo cando eran persoas que, como Viana, viñan de extraccións humildes, de familias humildes. Viana vai a dar muitísimas doazóns, donativos, a axudar económicamente a moitas persoas que o precisan. Vai ser directivo da Casa da Caridade da cidade de Vigo, vai crear unha fundación de apoio á infancia que se chama Fundación Viana, Alejandro Viana, e como un exemplo dese altruismo, desa solidaridade, desa xenerosidade, pois aquí temos unha reseña do ano 24, onde aparece Alejandro Viana organizando un partido de fútbol entre o Porto e o Celta de Vigo, en Portugal, e aí o pon para recadar cartos a favor do Sanatorio Marítimo do norte de Portugal. Isto era moi habitual na prensa da época, salen moitísimas noticias de Alejandro Viana e de outros empresarios que se dedicaban, pois, a facer este tipo de actuacións benéficas para intentar axudar ás persoas que máis o necesitaban. El vai levar ese altruismo incluso á súa vida persoal. El non tivo fillos, como dixen ao principio, pero nos anos 20 vai a acoller, vai a adoptar a seis sobriños que quedan orfos da nai, que era irmán de Alejandro Viana, e son abandonados polo pai, chegan aquí a Ponteareas descalzos, o meu avó era primo destos rapaces, e van a adoptalos e os van a cuidar como se foran os seus fillos, dándolle educación, formación, algúns acabarán sendo, incluso un vai ser médico, van ter formación superior en algúns dos casos. Bueno, Viana vai ter muitísimas relacións sociais en toda esa época, tanto en Galicia como en Portugal, porque as súas actividades empresariais tamén as desarrollaba en Portugal. Esa empresa de ovos exportaba ovos tamén dende o porto de Matosiños, en Portugal, en Porto, aquí o vemos pois nun balneario. Va de ver fotos de balnearios porque era donde as persoas ricas naquela época pasaban o seu tempo libre e as súas vacacións. Aquí o vemos, pois, por exemplo, con Amado Garra, seguramente vos sonará, hai unha rúa en Ponteareas dedicada a Amado Garra, que foi un líder republicano, un líder político republicano e agrarista, que é ese señor que está aí no medio. Aquí o vemos pois con outro personaxe moi importante daquela época que se chamaba Cesáreo Corval, que era médico, doutor Corval, que ten unha rúa dedicada tamén na cidade de Vigo. Aquí os vemos en Mondariz Balneario, nesas. E aquí o vemos pois, con moitos máis personaxes de Mondariz Balneario. Pensade unha cousa, nos anos 20, Mondariz Balneario era o centro da política, da intelectualidade de Galicia, donde se xuntaban personaxes como Ramón Cabanillas, como Castelao, como Otero Pedrayo, moitísimos que seguramente vos sonarán ou coñeceredes de outros estudios de literatura galega, etcétera, etcétera. Era, digamos, a capital cultural e intelectual e política de Galicia. E aí estaba Alejandro Viana tamén relacionándose con todos eses personaxes, como veremos. Bueno, Viana era unha persoa tan importante en Vigo que hasta había libros daquela época, como este libro do ano 32, donde lle dedicaban algunhas páxinas a falar sobre el, sobre a súa traxectoria e sobre todo sobre os valores que encarnaba, sobre esa forma que tiña el de ser. E ademais desa actividade industrial e desa actividade social, el tamén vai ter unha actividade política tamén dende moi novo. El, cando marcha pa Vigo a vivir, marcha a vivir pa casa de Amado Garra. Amado Garra vai ser o líder republicano de Vigo, vai montar un partido, que é o Partido Republicano Vigués, a principios do século XIX, e Viana vai participar en toda esa actividade política. Vai ser detido Alejandro Viana e encarcelado no Castelo do Castro no ano 1917, isto que vedes aquí, cando hai unha folga xeral, deteñen a moitísima xente, a sindicalistas, a obreiros, pero tamén a médicos, farmacéuticos, abogados, etcétera, etcétera, industriais como Alejandro Viana, que os deteñen polas súas ideas. Defendían a democracia e defendían a república, nun momento donde non había un sistema democrático como tal. Nos anos 20, Viana vai acabar sendo incluso alcalde de Vigo. Aquí o vemos de teniente alcalde con Gregorio Espino, outro alcalde de Vigo que ten unha avenida moi importante na cidade de Vigo, algúns seguramente a coñeceredes. Aquí o vemos con toda a corporación. Viana vai ser incluso, como dicía antes, alcalde de Vigo sustituindo a Gregorio Espino, aí o vemos tamén, as dous, Alejandro Viana é o señor da esquerda. Aquí o vemos pois nun acto tamén público nos anos 20, e chegamos aos anos 30, xa nos vamos acercando á proclamación da República e o inicio desa etapa democrática. E vemos pois, Alejandro Viana, por exemplo, participando nun acto en Salvaterra de Miño, que se titula un acto anticaciquil e de afirmación galega, no que Viana está na presidencia dese acto, compartindo a presidencia con Otero Pedrayo, por exemplo, o escritor, que seguramente moitos coñecedes, ou outras persoas como Enrique Peinador, do balneario de Mondariz, e outros personaxes moi relevantes daquela época. No ano 1931 empeza a Segunda República e temos un sistema democrático e Viana se converte no presidente de Izquierda Republicana na provincia de Pontevedra, un dos principais partidos na Segunda República. Aquí temos pois unha entrevista que lle fan nun xornal con motivo dunhas eleccións que hai no ano 1933 na que el é candidato a diputado, pero non se ha elixido nesas eleccións que gañan, como dixemos antes, as forzas políticas de dereitas que van a gobernar entre o ano 33 e o ano 36. Bueno, aquí vamos a ver algunhas imaxes. Viana pois, co alcalde de Pontevedra, Bibiano Osorio Tafall. Aquí temos cartas de Alejandro Viana pois con Alexandre Bóveda, o secretario xeral do Partido Galeguista. Bueno, para que vos fagades unha idea de como eran as relacións políticas de Alejandro Viana. Estos son cartas de Alejandro Viana a Bernardino Machado. E isto é unha cousa tamén importante para ter en conta que momento político se vivía nese momento. Quen era Bernardino Machado? Bernardino Machado fora presidente de Portugal, fora presidente da República Portuguesa nos anos 20, ata que en Portugal se produce, no ano 26, un golpe de Estado. E este señor, presidente da República, ten que escapar. E donde se refuxia? Donde se protexe? En Galicia. Se exilia a Galicia e se instala na vila da Guarda. Esta correspondencia, que está en Portugal, nun arquivo en Portugal, nos permitiu saber e descubrir que Alejandro Viana era o anfitrión do presidente de Portugal aquí en Galicia, quen se encargaba dos seus cuidados, quen se encargaba incluso de pagar o aloxamento de outros exiliados portugueses que vivían en Vigo e de manter informado ao presidente da República das cousas que pasaban en Portugal. Bueno, como dixemos antes, no ano 36, Alejandro Viana sale elixido deputado no Congreso dos Deputados por Izquierda Republicana. Aquí vemos unha reseña na prensa donde, bueno, se fai referencia que Alejandro Viana é un dos novos diputados, de a ilusión e as esperanzas que despertan na sociedade o cambio político que se acaba de producir no ano 36 para seguir avanzando nas transformacións que se viñan producindo dende o ano 1931. Pero decíamos antes que efectivamente o 18 de xullo vai supoñer un cambio radical para a súa vida. Alejandro Viana xa o fora todo en Galicia e en Vigo, no ámbito industrial, empresarial, social, como vimos neste resumen rápido da súa vida. Pero el vai sufrir tamén directamente as consecuencias desa represión da Guerra Civil. Un dos seus sobriños, un deses nenos que acollera na súa casa de pequenos, este home que vedes aquí, Javier Estévez Viana, é detido aquí en Ponteareas, no barrio de Canedo, é torturado nos baixos da casa do Concello de Ponteareas e é executado, asesinado no cemiterio de aquí de Ponteareas. Outro dos seus irmáns, que era médico municipal en Tomiño, alístase no exército republicano como tenente médico e morre en combate en Toledo en setembro do ano 1936, deixando orfos a estes dous nenos que vedes aquí, que quedan baixo a tutela de Alejandro Viana. Durante a guerra, Alejandro Viana vai acompañar sempre as institucións republicanas, dende Madrid hasta Valencia, de Valencia despois ata Cataluña, durante eses 3 anos, dende o 36 hasta o 39, que dura a Guerra Civil. Aquí pois, vedes unha sesión de Cortes cos deputados que se reunían, pois, neste caso, en Valencia no ano 38. Chegamos ao ano 39, estamos xa na parte final desa guerra civil derivada dese golpe de Estado, e Viana participa na última sesión das Cortes, a última sesión que se celebra do Congreso dos Diputados en territorio español, que é no Castelo de Figueres, moi pretiño da fronteira con Francia, a medianoite, ás 12 da noite, nos sótanos do castelo, baixo bombardeos da aviación franquista, onde só se xuntan 60 e poucos deputados dos casi 500 que tiña o Congreso dos Deputados. Unha parte grande morreran xa asesinados durante eses 3 anos, outros xa conseguiran escapar. Alejandro Viana é un dos que permanece aínda no territorio español nos últimos meses da Guerra Civil. Pero nos días seguintes, como moitos xa sabedes, Cataluña vense abaixo, entran as tropas franquistas en Barcelona e se produce todo ese éxodo de medio millón de persoas que se miran obrigadas a cruzar a Francia prácticamente co posto. Persoas que teñen que cruzar nunhas condicións durísimas, dun inverno moi duro como foi do ano 39, con neve nos Pirineos, nunha situación realmente tráxica, que vai ademais a verse moito máis agravada polo trato que reciben das autoridades francesas, que é un trato absolutamente deplorable, un trato absolutamente. Impresentable, donde a metade dese medio millón de persoas, as mulleres, os nenos e os vellos, son espallados por toda a xeografía francesa, perdendo o paradoiro entre eles, e a outra metade, os homes en idade militar, por dicirlo así, son directamente encarcerados, confinados en praias, que lle chaman nese momento campos de concentración, como esta que vedes aquí. Argelès-sur-Mer, unha praia do Mediterráneo francés, donde meten a 90.000 persoas. Imaxinádevos 90.000 persoas metidas, pois, na praia de Samil ou en Praia América, e que ademais van a estar vivindo nas primeiras semanas sin ningún tipo de cobixo, tendo que facer buracos na area para protexerse das inclemencias do tempo, para facer as súas necesidades na praia, na auga. Moitos van a morrer de inanición, de enfermidades. Hai quen pensa que ao cruzar os Pirineos a salvación estaba asegurada, pero hubo moitas persoas que morreron ao cruzar, escapar de España para evitar ser asesinados, atoparon a morte tamén en Francia por estas condicións nas que foron acollidos. 250.000 que van a estar, moitos deles, meses e anos vivindo nesas praias, despois en barracóns, pero aí confinados e reducidos nunhas condicións absolutamente infames. E neste contexto é donde se produce tamén a actuación do goberno republicano, goberno derrotado, e tamén de Alejandro Viana, como parte desas institucións democráticas. Ese goberno asume a responsabilidade de intentar atender, na medida do posible, a todas estas persoas. Podían terse marchado cada un, pois, pa México, cada un refacer a súa vida, pero deciden, cos recursos que consiguen sacar de España, atender materialmente a todas estas persoas dándolles alimentación, dándolles vestido, roupa, dándolles atención médica, dándolles cobixo, van a alquilar castelos, albergues onde van a meter os orfos de guerra, onde van a meter os mutilados da guerra, van dar subvencións, subsidios a franceses, a persoas, familias francesas, para que acollan nas súas casas a moitos destes exiliados. É un traballo que vai facer unha organización que se chama o Servicio de Evacuación de Republicanos Españois, que dirixe ese goberno. E Alejandro Viana, que ten 60 e pico anos, que se podía marchar pa México pa continuar coa súa vida porque unha parte da súa fortuna a tiña aínda a salvo, decide quedarse tamén en Francia e asumir responsabilidades dentro desta organización para intentar axudar a toda esa xente. Alejandro Viana vai ser nomeado, concretamente, o xefe do Servicio de Migración, que é o que se vai encargar de intentar sacar o maior número posible de refuxiados rumbo a América para que alí podan refacer alí as súas vidas. Viana vai fletar barcos xunto con outra persoa de aquí de Ponteareas, que se chama Pastor Candeira, que era diputado provincial, que era amigo del e tamén era do seu mesmo partido. Van fletar barcos como os que ides vendo agora aquí, o Mexique, estamos en abril do ano 39, o Ipanema, o barco Sinaia, barcos nos que salen miles de persoas, barcos como o Winnipeg, que sae en agosto do porto de Burdeos e donde Viana vai estar nese porto xunto con Pablo Neruda. Pablo Neruda, o poeta chileno, que supoño que moitos coñeceredes, que era o embaixador de Chile para organizar esta expedición na que marchan 2000 e pico persoas que van a acabar instalándose e vivindo o resto da súa vida en Chile, neste país sudamericano. Bueno, aquí vemos como nos barcos pois se recoñece ese traballo que está facendo o goberno republicano e, sobre todo, a actitude de México, que é un país, prácticamente o único país no mundo, que abre as súas portas a todos os refuxiados que queiran ir a refacer a súa vida neste país centroamericano. O único país prácticamente que estivo á altura das circunstancias, porque foi prácticamente o único país que apoiou a democracia española durante os 3 anos da guerra e posteriormente durante o exilio. Aquí vemos o seu presidente con nenos que xa foron acollidos en México durante a propia Guerra Civil. Chegamos a setembro do ano 39, empeza a Segunda Guerra Mundial, empeza xa a Segunda Guerra Mundial entre os alemáns e os aliados, e a partir dese momento as cousas en Francia se empezan a complicar. Os franceses empezan a perseguir esta organización da República, empezan a perseguir tamén a Alejandro Viana. Viana se convirte xa no director xeral do servicio de evacuación, é dicir, é o máximo xefe de todo o servicio, xa non só dos barcos, sino de toda a actividade que se fai dende este servicio. E isto coincide nun momento onde as autoridades francesas, a policía francesa, os xulgados, os xuíces franceses, empezan a perseguir a todas estas persoas. Aos refuxiados republicanos e a Alejandro Viana. Viana vai sufrir rexistros domiciliarios, vai ter que declarar no xulgado en moitas ocasións, acusado tamén polos tribunais franceses, e vanse producir intervencións policiais nas oficinas do servicio de evacuación, onde se van incautar de cartos, de documentación, etc. E Viana se vai ver obrigado a facer unha rolda de prensa en París para defender ante os xornalistas o que este servicio está facendo para axudar a estes milleiros e milleiros de refuxiados que se atopan nesa situación tan tráxica. Para que vos fagades unha idea de cal era o traballo diario habitual de persoas como Alejandro Viana, despois escoitaremos nun vídeo final a Alejandro Viana falando e intervindo sobre como foi toda esta situación que lle tocou vivir. Este é un exemplo, unha carta que manda a un dos seus representantes donde di que lle manda 4.000 francos importe da construción de prótesis para 22 enfermos. Esto era o seu día a día, intentar axudar na medida do posible ás persoas que máis o necesitaban. Despois escoitaremos a Alejandro Viana nunha recreación das súas voces, pero escoitaremos o que dicían nestas cartas, o que dicían en todos eses documentos. Bueno, durante todos eses primeiros meses do ano 40, siguen saindo máis barcos e máis barcos. Ao final van a sair, como decía Aitor ao principio, 17.000 persoas son as que van conseguir sair neses barcos, pero no mes de maio do ano 40, como moitos seguramente xa sabedes, os alemáns entran en Francia. Os nazis ocupan Francia e a partir dese momento os republicanos españois están nunha situación moi perigosa porque Franco e os nazis actúan en connivencia, como tamén xa sabedes. En xuño chegan a París, ocupan París, Viana escapa dende París en xuño do ano 40 e se despraza a Burdeos, ao sur, con centos de miles de persoas que están fuxindo tamén deses bombardeos e desa ocupación alemana. Despois escoitaremos a unha persoa que era o presidente do Banco Exterior de España, que nas súas memorias conta como se encontra en Burdeos con Alejandro Viana e como Viana lle axuda en Burdeos para escapar rumbo a América. Alejandro Viana esos días aínda consigue enviar un último barco a América con 500 persoas baixo bombardeos, o porto de Burdeos está sendo bombardeado, están escapando as tropas francesas, polacas, etcétera, etcétera, aliadas, e dende Burdeos manda esta postal aquí a Ponteareas a súa irmán Consuelo, dicíndolle que se atopa, simplemente que se atopa ben, sin novedade. Está en Burdeos, pero está dando unha información, vedes ese cuño que está aí marcado, ese mataselo, é da censura militar. Aquí os franquistas sabían, polo tanto, que Alejandro Viana estaba en Burdeos. E os franquistas, agora que tiñan a complicidade dos alemáns en Francia, querían deter, secuestrar o maior número posible de republicanos como Alejandro Viana para aplicar a súa vinganza. E efectivamente, o que vai pasar nos días seguintes, cando xa se produce a ocupación alemana de Francia, que van a empezar os secuestros. Alejandro Viana non escapa. Podía ter marchado nese barco do mes de xuño ao Cuba rumbo a América. E máis, Alejandro Viana, como escoitaremos despois, se encarga de organizar en Burdeos o aloxamento do presidente do goberno español e de outros ministros que acaban escapando escondidos nun barco carboeiro grego nas bodegas con identidade falsa chilena e consiguen chegar a Inglaterra. Pero Alejandro Viana tampouco marcha nese barco. E se decide quedar en Francia. Eu ao principio non sabía por qué, hasta que tiven a sorte de atopar unha carta del, o embaixador de México en Francia nesas datas, onde Viana explica por qué decidiu quedarse en Francia. E o explica dunha forma moi sinxela. Di que decidiu quedarse porque consideraba que a súa obriga era seguir atendendo moral e materialmente os refuxiados que todavía permanecían en Francia. É dicir, aplica a máxima de que o capitán é o último en abandonar o barco, a sabendas incluso de que seguramente pouco vai poder facer por eles e que incluso vai poñer en risco a súa propia vida. E efectivamente vai ser así porque nos días e nas semanas seguintes comezan os secuestros. Secuestran a persoeiros moi coñecidos como Lluís Companys, o presidente da Generalitat de Cataluña, que é entregado a Franco e fusilado. A Gestapo e a Falange secuestran a José Antonio Fernández Vega, médico de Ponteareas, amigo de Alejandro Viana do seu partido Izquierda Republicana, que ten dedicada esta rúa que está aquí, ao lado do auditorio, é entregado a Franco e é fusilado. E Alejandro Viana tamén vai sufrir un intento de secuestro que el mesmo o explica na súa correspondencia e despois llo escoitaremos a el directamente explicalo e dicilo. Consigue escapar dese intento de secuestro, se instala, cruza todo Francia ata Suiza, ata a fronteira con Suiza, a este pobo que se chama La Lubesque. Estas imaxes que ides vendo agora non son sacadas de internet, son as postais e as cartas que iban enviando Alejandro Viana e Pastor Candeira, que o acompañaba, ás súas familias para que foran sabendo da súa situación. Aquí van a estar escondidos durante varios meses, se poñen en contacto cos diplomáticos mexicanos para intentar poder subir a un barco que os poda sacar do inferno no que se convertiu Alemania. Os franquistas siguen intentando extraditar a persoas como Alejandro Viana. No mes de novembro do 40 hai a posibilidade de desplazarse, de coller un barco en Marsella, se desprazan a esta vila mariñeira de Sanary-sur-Mer. Finalmente ese embarque queda frustrado pola intervención da Gestapo e da Falange, hai detencións de republicanos, Viana consigue evitar esa detención e varios meses despois, por fin, en xaneiro do ano 41, Alejandro Viana, xunto con 200 republicanos máis, consiguen subir a este barco, o Alsina, onde van 500 xudeos, húngaros, checos, etcétera, persoas de toda Europa que están escapando da barbarie nazi. Era un barco que os tiña que levar en 20 días ata Bos Aires, ata Argentina, pero que se acaba convertindo nunha nova odisea, como se dunha maldición se tratara. Van facer escala en África, en Dakar, en Senegal, na capital de Senegal, e se miran impedidos de continuar a viaxe. Non teñen o permiso dos ingleses para cruzar o Atlántico, poden ser bombardeados e, por lo tanto, teñen que quedar vivindo dentro do barco durante máis de 5 meses nun país tropical. Vai haber persoas, pasaxeiros, que van morrer durante esa espera de enfermidades, e Viana aínda vai ter a oportunidade de axudar aos refuxiados porque vai recibir 100.000 francos franceses dende Inglaterra que vai repartir entre os pasaxeiros pa que podan subsistir e podan sobrevivir. Despois de 5 meses son enviados a Casablanca, a Marrocos, que é un protectorado francés onde os nazis campan ás súas anchas e donde teñen o risco de ser entregados a Franco. Van ser internados nun campo de concentración durante varios días hasta que os diplomáticos argentinos os sacan dese campo de concentración. Viana se vai instalar nun hotel e dende ese hotel vai facer numerosas xestións por carta, con telegramas, intentando que un barco pare en Casablanca e recolla a eses refuxiados. Despois de moitos problemas, Viana vai conseguir con uns amigos en Lisboa, despois os escoitaremos tamén en boca dun pasaxeiro que iba neste barco, conseguirá que o Cuanza, un barco portugués, pare en Casablanca e agora sí podan subir e chegar por fin a México o 18 de novembro do ano 1941. Máis de 5 anos despois de que Viana se mirara sufrindo as consecuencias dese golpe de Estado e desa guerra. 5 anos despois, por fin chega a un lugar seguro que é México, a súa muller chegará uns anos despois, Josefina Dotras, e Viana vai refacer a súa vida no ano 41, en México vai comprar unha farmacia de uns emigrantes galegos de aquí de Ponteareas, no centro da cidade da capital de México. Nesa farmacia vai traballar o último alcalde da democracia republicana en Ponteareas, Benito Casasnovas, como dependente desa farmacia. Viana vai participar na vida política, se van a reunir de novo os deputados que están no exilio nunhas cortes que se celebran no ano 45, aí o vemos donde se reencontra con vellos amigos como Castelao, como Suárez Picallo, etcétera, etcétera, e aí vai rematar os seus anos e a súa vida en México, donde falece, como vedes aí xa postrado nunha cadeira de rodas, en abril do ano 1952 con 75 anos. De Alejandro Viana non se sabía prácticamente nada de todo o que vos acabo de contar e de todo o que está no traballo da súa biografía, que é moitísimo máis extenso. Isto foi un resume así apresurado e rápido para que teñades unha idea. Non se sabía prácticamente nada. O meu avó, que era o seu sobriño, este home que vedes aquí, pa que vexades que estas cosas non son de hai tantos anos, este é o meu avó que morreu no ano 2013, xa nacerades todos e todas vos, pero o meu avó foi á guerra no ano 36, obrigado polos franquistas, foi mobilizado e aí o vemos no ano 38 no frente de Teruel, case morre na guerra. Tivo sorte e se salvou. E o meu avó era sobriño de Alejandro Viana, eu dende neno sempre escoitaba o seu tío Alejandro, que morrera en México, que fora deputado, pero nada máis, non sabía nada máis, hasta que despois de moitos anos, no ano 2000, eu casei as cousas e dixen, México, a ver se foi exiliado, a ver se foi republicano. Preguntei ao meu avó e entón foi cando sacou do caixón unhas cousas que tiña guardadas e unhas fotiños, e me empezou a explicar algunha cousa, poucas, sabía moi poucas, e a partir de aí eu empecé unha investigación durante. 20 anos e aínda sigo investigando, donde atopei milleiros e milleiros e milleiros de documentos, de fotografías e de información esparcidas por todas partes, en España, en Portugal, aquí en Galicia, en Francia, en México, etcétera, etcétera, que permitiu, como se fueran pezas dun puzzle, reconstruir toda esta vida de Alejandro Viana de 75 anos. Por desgracia, vivimos nun país, como todos sabedes, donde se sigue discutindo se hai que recuperar ou non a memoria, se a memoria democrática, eso é abrir feridas, etcétera, etcétera, cando en realidade o que pon de manifesto é que o paso da ditadura á democracia non se fixo ben. Persoas como Alejandro Viana tiñan que ter sido rescatadas do olvido, tiñan que ter tido un recoñecemento. Viana non ten ningún recoñecemento a día de hoxe en ningún lugar, nin en Ponteareas, nin en Vigo, nin en ningún sitio. Outras persoas que salvaron a muitos refuxiados, por exemplo, Arístides de Sousa, que era cónsul portugués en Burdeos nas mesmas datas e que deu visados a milleiros de xudeos, en Portugal ten 70 rúas dedicadas en 70 vilas e cidades a un país que isto lle tocou, digamos, tanxencialmente. A nós que nos tocou directamente, que temos persoas como Alejandro Viana, que foron verdadeiros heroes, que arriscaron a súa vida por salvar aos demais, pois aínda a día de hoxe, 50 anos despois de rematar a ditadura, esta democracia ten aínda esta asignatura pendente, e si se rescatan a persoas como Viana, ao final é por casualidades como no meu caso, e por vontade e por dedicación das persoas que decidimos investigar para que isto non quede soterrado e que podamos de alguma maneira resucitar e devolverlles a vida ás persoas que, como Alejandro Viana, terían que ser tamén os nosos referentes polos seus principios e os seus valores. E remato poñéndovos este audiovisual, que seguro que é máis entretido que o que acabo eu de explicarvos a vos. Bueno, primeiro vamos a ver un tráiler, non é dunha película, aínda que estamos traballando pa que se faga unha película ou unha serie sobre Alejandro Viana, creo que a historia dá pa un guión de película, non? Seguramente. E vamos a mirar primeiro un tráiler do que é o libro, donde en imaxes de forma moi rápida repasamos o que acabamos de comentar. Aí había imaxes, non fotos, imaxes en movimento. Eran imaxes das persoas que estaban cruzando os Pirineos. Eran imaxes desa nena que iba en brazos dos xandarmes franceses, esas persoas que iban chorando, eses homes que iban mutilados con unha muleta, esas imaxes dos barcos. Alguén mirou algunha vez esas imaxes? Algún de vos mirou algunha vez esas imaxes? Seguro que todos, ou casi todos, mirastes hai poucos anos as imaxes nas televisións do éxodo dos ucranianos, dos ucranios. Verdade? Cando escaparon pola invasión rusa. Estaba todos os días nos telexornais, nos informativos. Sin embargo, vivimos nun país que se conmoveu ante esa situación, e é normal, ou como agora cos gazatíes, pero vivimos nun país tan desmemoriado donde a maior parte da sociedade descoñece que iso mesmo pasou aquí non hai tantos anos e que lle pasaron a parentes e familiares nosos moi cercanos, moi próximos. Seguramente, os que tedes aquí, algún coñecerá persoas de máis de 90 anos, non? Coñecedes a alguén, algunha persoa que teña 90 anos? Sí, verdade? Pois xa naceran no ano 36. O sea que non estamos falando, como decía antes, da prehistoria ni da Idade Media. Bueno, e agora vamos a mirar. Estos son todo o que vades a escoitar, non hai nada inventado. É todo de cartas, de documentos ou de memorias, de libros de memorias de exiliados, como o que falábamos antes do Banco de Exterior de España. Fixádevos ben nos subtítulos que van aparecendo, porque aí donde se di quen é a persoa que está falando e de onde sae a información do que está dicindo. O goberno do doutor Negrín anunciou ao goberno de Francia que as forzas que constituían o exército de Cataluña sufriran máis de 80.000 baixas e que se repregaban cara a Francia, onde chegarían canda máis 150.000 persoas. Pero as novas dos bombardeos, do ametrallamento dos pobos fixo que localidades enteiras se baleiraran e que os seus habitantes se uniran aos que se repregaban e trataban de entrar en territorio francés. E así como máis de medio millón de refuxiados atravesaron a fronteira como un xigantesco alude, quedando rebasados todos os cálculos que se fixeran. Meu querido amigo e presidente, por circunstancias especiais tiven que encargarme da dirección do Sere. Quen tiñan méritos indiscutibles para ocupara non quixeron impoñerse ese sacrificio. Non foron os meus os que me trouxeron a este posto, pero porei toda a vontade, que non é pouca, ao servicio da causa que vimos defendendo dende hai tantos meses. Estiven en Burdeos unha semana ocupándome dun embarque para Santo Domingo e ao meu regreso atopeime co secuestro de toda a documentación e pesou sobre min un traballo tan excesivo que me impediu o deber obrigado de cortesía de comunicarme con vostede inmediatamente. Prégolle moi encarecidamente me preste o seu valioso apoio no desempeño desta espinosa misión que pesa hoxe sobre min. Encargueime da dirección do Sere no momento máis difícil, pero como todo sacrificio, aínda o da miña vida, paréceme pequeno se é útil aos meus compatriotas. Estou contento, moi contento, e se algúns poucos queren poñerme pedras no camiño, sofrerán o maior dos desenganos. Debemos asegurar a entrada nos campos de concentración dos nosos representantes para poder, de viva voz, levar ao ánimo dos alí albergados o interese vivísimo que o Sere ten en atendelos, dentro das súas limitadas posibilidades facer o censo profesional de todos para poder xestionar a súa colocación en fábricas, talleres ou en traballos agrícolas, mellorar o seu estado sanitario e, nunha palabra, darlle o calor de irmáns da que tan necesitados están. Non me sinto ofendido cando os meus compatriotas, que sufren tantas penalidades nos campos de concentración, me censuran acremente ou me insultan. Incluso desculpo a inxustificada censura que dirixen á titánica obra do Sere, porque descoñecen cantas dificultades atopamos para poder emigrar os nosos compatriotas e que son miles as persoas que nos escriben diariamente e ás que temos que atender. Teño que ler centos de cartas cada día, o que ás veces contribúe a que non se lles preste a debida atención. Quen medite un pouco sobre o ímprobo do noso labor darase conta de que non podemos escribir cada día a todos nin darlles satisfacción como sería o noso desexo. O problema é de difícil solución e hai que acostumarse á idea terríbel e dolorosa de que non podemos atender a tantos miles de compatriotas que se atoparán desamparados. Logramos enviar a América un total de 14.500 españois e organizar os servicios de axuda noutros países, gastando nesta tarefa un total de 130 millóns de francos no curso do último ano. 18 millóns foron gastados para dotar de roupas os españois que se atopaban nos campos de concentración. Actualmente estamos outorgando subsidios mensuais a unhas 800 familias e atendemos en forma irregular a unhas 2000 máis. Estamos cubrindo os gastos de 2500 lisiados na guerra, albergados no domicilio de familias españolas, pagadas polo SERE para realizar esa misión. Nada máis, amigo Horna, o destino impónnos a todos estes sufrimentos e penalidades. Hai que sobrepoñerse a eles, facer o ben,. Axudar no posible aos nosos compatriotas, pensen politicamente como pensen, e o tempo encargarase de facer xusticia o que foi o servicio de evacuación de republicanos españoles, que fixo, con todos os seus defectos, un labor magnífico sen precedentes na historia das emigracións políticas. Eu continuo na sección de emigración sen decidirme a embarcar. Seguramente faredes vos a viaxe sós, e estando ti en México combinaremos o mellor modo de arranxar as nosas vidas e as das nosas familias para o futuro, xa que pensar en ir a España é un disparate, segundo eu entendo. En carta que recibín de Maruja, a situación non é nada grata, pero antes de sacalas de alí hai primeiro que asegurarse de que se conta cos medios para atendelas. Foron clausurados todos os organismos rojos por orde do novo goberno. Esta vez de maneira definitiva, non voltaron traballar máis. Quedaron suspendidos os embarques e moitos elementos comezaron xa a disgregarse por diferentes provincias francesas, temerosos quizá do que se aveciña. Pola policía francesa fíxose unha gran redada de refuxiados españois que foron trasladados a campos de concentración e esta persecución de rojos acentúase a medida que as tropas alemás avanzan. Querida Consuelo, confirmo a miña postal. Continuo sen novidade. Bicos para todos do teu irmán. O aspecto de Burdeos traíame á memoria escenas semellantes da nosa guerra civil. Afluían refuxiados por todas partes. Caída París, que se podía facer? A derrota era total e irreparábel, o confusionismo inenarrábel. Levábamos día e medio sen probar bocado. Novamente atopei alí, no Sere, o meu amigo deputado a Cortes, Viana. A Providencia puña sempre nos meus camiños de salvación a esta excelente persoa. Supliu as doridas ingratitudes que colleitara en quen menos o esperaba, porque apenas o coñecía antes do exilio. A amizade e a bondade humana concédenos estas consoladoras compensacións e sorpresas. Non volvín saber del despois daqueles días, e o meu recordo emocionado seguirao mentras viva. Isto que nos pasa aos españois republicanos é tremendo e máis tremendo aínda o de Francia. Que desastre. Teño reservada unha habitación para Méndez Aspe, ministro de Facenda. Tómea vostede. A el non lle faltará aloxamento. Está pagada durante 5 días. Descansen vostedes e mañá dese unha volta por aquí. Viana atendeume enseguida. Pasamos revista á situación, angustiosa. Non había nada que facer. Francia, militarmente, desplomábase. Os alemáns non tardarían en chegar. Rumoreábase o armisticio. Que outra cousa cabía? Indo o noso problema, o dos españois, Viana foi tallante. Embarquen, váianse a América, abandonen Francia, que será ocupada sen que nos traia boas consecuencias. Non deben dubidalo. No porto está o Cuba, zarpará dun día a outro para Santo Domingo. Reserveilles os billetes de balde e pasaporte da embaixada dominicana. Deben apresurarse a resolver. Eu ireime de Burdeos cando menos o pense. Trasladado de París a Burdeos o 12 de xuño na compaña de Pastor Candeira Álvarez e da señora dona Isabel Napal Mur, que vivía con nós e que ten o seu marido Juan Romero Montesinos preso en Valencia. Decidimos quedarnos alí cando a cidade foi ocupada polos alemáns, pois eu cría que era o meu deber continuar atendendo a moral e materialmente os refuxiados. Aquí sigo con Ale, sen saber que rumbo tomaremos. En canto saiba algo concreto, escribireiche. Mil bicos e apertas. Na zona francesa actúa sen freo a policía da España franquista apoiada por elementos uniformados do exército de ocupación. Non temos amparo de ningún xénero, sobre todo na zona ocupada. Nin sequera nos queda o recurso de facer coñecer esas atrocidades ao mundo. Cando a Falange española detivo os primeiros concidadáns alarmámonos un pouco, sen embargo, excesivamente confiados, permanecemos en Burdeos. O 16 de xullo tiven confidencia de que a Falange me buscaba, pero ignoraba o meu enderezo. De acordo cos meus amigos, a noite daquel día dormimos todos en diferentes hoteis. Ás 6 da mañá do 17, 10 alemáns presentáronse no meu domicilio para determe e deter os meus amigos, a min como deputado a Cortes e como exdirector do SERE. Afortunadamente, como dixen antes, non nos atoparon. Cometemos a torpeza de mandar a señora Napal ás 8 horas a ver que se ocurría algo. E o que ocurreu foi que quedou detida. Despois de interrogada foi conducida a prisión, utilizándoa como cociñeira. Fatigados de corpo e espírito, viñemos a repoñernos nesta vila de montaña de Lalouvesc, onde nos propoñemos permanecer mentras non poidamos emigrar, se novos acontecementos non nos obrigan a cambiar de residencia. O meu gran amigo don Manuel Portela Valladares infórmame de que o goberno dos Estados Unidos de México encárgase da nosa evacuación, pero, segundo el, é indispensable solicitalo a fin de ter a documentación declarando a emigrabilidade. E por iso que me permito molestalo co rogo de que acceda á nosa petición de emigrar a México na primeira expedición. Navegando xa en mar aberto, sentímonos sacudidos por un repentino e coincidente entusiasmo. Comezamos a berrar, a saltar, a abrazarnos. Non podíamos crer que por fin estabamos abandonando Europa. Iamos camiño da liberdade, e entón a liberdade chamábase América. Para axudar os pasaxeiros do Alsina detidos en Dakar, Alejandro Viana fixo o reparto de 100.000 francos coa escrupulosidade contábel de costume del. É case seguro que nesta semana sairemos para Casablanca e de alí ven a Río e Bos Aires ou a Martinica. Ale máis eu estamos moi ben e moi animados coa esperanza que temos de chegar a América. Xa ninguén tiña alí a menor esperanza de embarcar. Como ían conseguirse, nunhas horas, tantos permisos que tiñan que vir de Lisboa? Todos estaban abandonados, botados polo chan, coas caras demacradas por ter pasado a noite en vela. As mulleres choraban desesperadas. De súpeto, abriuse violentamente a porta do pabellón e entrou un home saltando e dando berros, axitando na man un papel. Xa está! Xa está! A embarcar todo o mundo! Están concedidos os permisos para todos. Un deputado galego, que era dos que agardaban no pabillón e puxera a véspera un cable a un amigo seu en Lisboa, acababa de recibir contestación. Aquelo foi a loucura. Os homes berraban, as mulleres rían e choraban ao mesmo tempo. Todos estamos impacientes e todas as miradas concéntranse cara ao poniente para ver terra. A media tarde aparecen entre as nubes as cimas das altas montañas de México e todos arremuiñámonos no castelo de proa. Pouco a pouco vanse perfilando as montañas e coménzase a dibuixar a costa baixa de Veracruz. Sobre o peirao exterior, moita xente saúdanos con panos. Barcas de pesca con motor pasan preto de nós saudándonos con berros de «Viva a República!» ou «Entrades en terra libre!», que nós contestamos con outros de «Viva México!», que nos veñen os beizos en decatármonos. Achegámonos ao porto e atracamos despois dunha curta manobra. Tírase a ponte volante que queda colgada ao lado do barco e por el suben as autoridades sanitarias e algúns policías. Son as 5:30 da tarde. Faleceu, en México, o noso grande amigo e correlixionario don Alejandro Viana, deputado de Izquierda Republicana por Pontevedra. Enfermo dende había tempo, non por iso deixou de traballar, incansábel e activo pola causa. O señor Viana era moi querido e respetado, e o seu falecemento produciu unha gran dor. Bueno, a película xa está medio feita, como vedes, non? Ou a serie. Bueno, pois nada, moitas grazas. Non sei Aitor onde está. Como me deixou o moderador, me deixou aquí só. Non sei se que procede agora, si despedirse ou se algunha pregunta ou non sei. Bueno, en primeiro lugar, moitas grazas por esta conferencia no que coñecemos a Alejandro Viana en profundidade. Restaría preguntar se alguén ten algunha cuestión para Roberto. Algunha pregunta? Sabíades algo de todo isto? Non digo solo de Alejandro Viana. Sabíades algo do que pasara toda esta xente? A maioría non, non? E non vos sorprende? Nunca se conta nada na tele, na casa, ningún lado. Home, parece que foi algo importante, non? Bueno, pois que saibades tamén, por quen teña interés, hai unha páxina web que é www.alejandroviana.gal. Aí tedes moita información da biografía, todas as fotografías que hai, e aí tedes todos os vídeos, estes que mirastes agora, e algúns outros que hoxe non puxemos, pero aí están, pois, moitos audiovisuais e moitísima información. alejandroviana.gal. E tamén hai un canal de YouTube, que é Alejandro Viana, que aí tamén están todos os vídeos, incluídos estes que acabades de ver, por si queredes ensinarllo aos vosos pais ou a uns amigos, ou o que sexa está aí dispoñible, non só foi hoxe aquí. Vale, pois moitas grazas, un.